Seguimos a ruta pola carreira do Conde, ata chegar ao cruce con Xeneral Pardiñas. O nome ven do século XVII, cando o Conde de Altamira organizaba fora da cidade distintas atraccións para a nobreza, entre elas carreiras de cabalos. A rúa segue conservando o desnivel que serviu como anfiteatro e facilitaba ver o espectáculo. É das poucas rúas que non mudou o nome. Se nos fixamos, os edificios son antigos e todos con hortas detrás. A principios do século XIX, detrás destas hortas, o que veríamos é todo campo e leiras ata chegar a Conxo. Chamaríanse os agros de carreira. No número 4 desta rúa viviu Ricardo Carballo Canelo, homenaxeado das letras galegas do 2020. Un busto del preside a rúa. Atopámonos na parte de fora da muralla. A porta faxeira era a entrada da cidade, polo que estaba permanentemente protexida e reforzada por un foxo e unha barreira. Era habitual a presenza de viaxeiros e comerciantes, xunto con peregrinos que chegaban do camiño portugués. Na Idade Media isto era un arrabalde. Fora da muralla a vida era moi dura e había que traballar moi duro para sobrevivir. Aquí vivían xente modesta, artesáns e campesiños, que non podían vivir na cidade. Tamén mulleres que vivían soas, viúvas, neis solteiras e mozas xuntando para dote, que traballaban en oficios que lles permitían gañar o xornal. Trasladáronse fora das murallas, os fornos e ferreiros, que tiñan as súas casetas por esta zona. Era un servizo moi necesario tendo en conta que a xente se movía a cabalo. As melloras das estradas do Hórreo e Senra fixeron que as empresas de transportes e viaxeiros se trasladaran aquí, con eles os hospedaxes e os almacéns, e os primeiros comercios que convivían cos postos de portal e de rúa. Co tempo, sobre todo no século XIX, trasladáronse fora das murallas. As rúas, a Senra, Hórreo, Carreira do Conde e Camiño Novo, burgueses, funcionarios, comerciantes e médicos, convivindo cos habitantes que xa estaban, creando unha dualidade que estivo moi presente en todo o crecemento do ensanche. Proba desto eran as queixas por cheiros, ruídos e presencias de animal nas rúas. A pesar de que no 1832 se prohibiron os animais nas rúas, non foi ata o 1971 que se deixaron de ver por aquí, cando se trasladou a feira de gando da Alameda a Salgueiriños. Pouco a pouco, o arrabalde foi collendo aires de cidade. Nos primeiros anos do século XX, abriuse a cidade cara a este espacio e instaláronse xente acomodada e establecementos modernos, talleres mecánicos, comercios, xestorías, consultorios médicos. Se miramos cara a porta faxeira, o espacio que hai ata a ceira de enfrente chámase Campo da Estrela. O nome colócanos na tradición xacobea, onde o ermitán Paio tivo súas visións alá no 813. O que destaca son as casas de estilo modernista que son obras de Jesús López de Rego, que apostou por este estilo tras as murallas da cidade histórica. A máis alta é coñecido como Estal la Perla e a zona chámase Campo da Estrela. Continuamos a ruta por Xeneral Pardiñas, no cruce con Montero Ríos.